mulleres no paro. Precisan ringleiras, miles de xentes novas, de mozos e mozas sin emprego na rúa para que traballen a calquera prezo, mesmo para que a xente nova do noso país traballe mesmo por un plato de comida. Pero o máis grave é que os partidos do réxime teñen en común ese programa de austeridade, que non vos enganen. Non hai alternativa, non pode haber políticas de creación de emprego, políticas de benestar social, políticas de salarios dignos, de pensións dignas, educación pública, gratuita, laica e de calidade, sanidade pública de calidade, se non atacamos as políticas de austeridade. E que non vos enganen. España, nos poñeremos de acordo, PPE, PSOE, gobernaremos xuntos a la griega, así está Grecia, claro. Son partidos zombies, que estamos vivindo os últimos resultados do que fora o fraude da transición cociñada por arriba, de costas a toda a cidadanía que nos anos 70 se mobilizara cada vez máis para unha creva democrática, para que houvese realmente a construción dun rexime realmente democrático de abaixo arriba despois do franquismo, e que fixeron o que fixeron. E estamos nas postrimerías de eso, e isto non ten salida. Pero que tamén a Unión Europea, que foi construída da mesma maneira, e todo o edificio posto patas arriba, porque a única institución democrática da Unión Europea, o Parlamento, nada máis, o resto, pero os que teñen realmente o poder non o son, a famosa Troika, xa nos vou falar delas, bueno, pois tamén está esgotado. Non ten saída tal como é. Ou a reconstruímos, ou redeseñamos a Unión Europea, e conseguimos esa Unión Europea dos povos, dos cidadáns, e da Europa social, por lo tanto, do benestar, ou senón, isto é unha tiranía e acabará sendo literalmente o que eu digo metafóricamente, o cuarto Reich. E entón o correcto é escollermos alguén que non sexe un cadro político, un aparachí, como se chamaba antes, nin nada polo estilo, senón que sexe unha persoa que non só sexe xurdida do seo das clases populares, senón que teña unha trayectoria precisamente de loita dentro das clases populares e por esas clases populares ou seus segmentos de clase máis agredidos. E ese é o caso da Galicia a Labrega, en concreto, como a Mariñeira sometida a exterminio, e ese é o caso dunha persona que leva 30 anos pelexando e sendo líder neso e que, por tanto, ten a credibilidade de que un deles, como é Lidia Senra, con quem vos deixo agora para rematar esta intervención. Un dos partidos cos que imos traballar nesta alianza europea é Syriza de Grecia, que precisamente onte houve eleccións municipais, a primeira volta de eleccións municipais e eleccións rexionais, que lle chaman ali, non sei moi ben cal é o ámbito do que lle chaman rexión, pero bueno, en todo caso, houve estes dous tipos de proceso electoral e que ganaron, non? Entón, creo que esa é unha boa noticia e que nos pode animar. Temos moi claro que imos a este proceso electoral coa vontade de cambiar radicalmente a Unión Europea. Dinos o Partido Popular que o que está en xogo é o futuro. E efectivamente, o futuro está en xogo. Dende o Partido Socialista que o noso voto move a Europa. Evidentemente que move a Europa. Votar a Alternativa Galega de Esquerda en Europa a esa forza que quere transformar e que ademais vai facer alianzas con outras forzas de Europa que queren transformar, sí que pode mover a Europa, sí que pode cambiar a Unión Europea e transformala nesa Unión Europea que queremos, que nos permita traballar e vivir dignamente do noso traballo no noso país, esteamos no sector de producción no que esteamos. Aplausos.